Estamos na fronteira entre Portugal e Galicia e ambos os dous lados desta ponte hai unha canción que se cantaba, que se canta, que ten moito éxito entre galegos e portugueses, pero tamén entre asturianos, en Zamora, en León, sí, a Carolina. Da Carolina sabemos moitas cousas. Sabemos que tiña unha saia cun lagarto pintado e que cando a Carolina baila o lagarto dálle o rabo, pero que significa iso realmente? E a Carolina era galega, era portuguesa, sabemos que tiña un amor e que lle gustaba bailar, pero na mesma canción se di que a Carolina é unha tola. Por qué? A Carolina é unha canción tradicional que leva connosco dende moi antigo ata hoxe, é dicir, gustounos dende sempre. E a que se debe ese éxito? Pois en parte a que ten unha melodía alegre e pegadiza, unha letra retranqueira que cada un interpreta ao seu xeito, un ritmo de paso doble que fai que se poida bailar agarrado e algo moi importante, que gusta por igual a nenos e maiores, o que fixo que fose pasando de pais a fillos e de avós a netos tantas veces ao longo da nosa historia que xa non sabemos nin cando nin onde comezou a cantarse. O que sí sabemos é que unha vez que apareceu, a Carolina quedou connosco para sempre. Nós cuidamos de que é unha peza que vén de fora, que non é un ritmo moi propio de aquí, pero que chegou aquí a unha cultura propia e galeguizouse. Pois sabemos que é unha peza tradicional, pero quen a popularizou foi o grupo Fuxan os Ventos, cando fixo a primeira grabación en 1978 no disco Sementeira. A mocidade en esa época era unha mocidade moi combativa, e unha mocidade moi activa, a todos os niveis, políticamente, socialmente, culturalmente. Estamos en plena transición política. En ese momento, digamos que Fuxan reivindica por encima de todo o idioma, e tamén ao mesmo nivel pois unha cultura, unha música tradicional, unha música popular. Aqueles eran tempos de cambio, de reclamos e de esperanzas, e xurdiron movementos entre a mocidade galega nos que se volvía a valorar a tradición. E así naceron traballos de recollida feitos no rural que deron froitos tan doces e tan nosos como a Carolina. Gustábanos cantar cancións un pouco máis metidas, máis serias, máis sociales, máis comprometidas. E o noso produtor pois, sempre dicía: "Joder, que sodes máis aburridos que... Por que non metedes algunha canción de... Metemos la Carolina" e tal. Cando eu dixo: "Esa é perfecta, esa é unha canción que tal", pois é unha canción popular. E sorprendeunos o éxito? Pois sí, nos sorprendeu, non? Sorprendeunos que empezaran a tocala pois orquestas nos bailes, que empezaran a sonar en discotecas, que a xente quixera cantala, que a xente a cantara, que aprendera. Os curas e os taberneiros. A partir da publicación da primeira versión gravada de Fuxan os Ventos no 78, a Carolina empezou a soar nas radios das cociñas, nas televisións dos salóns, nas cintas dos coches, e así, pouquiño a pouco, foi coándose nas nosas vidas e acadando unha grandísima sona. Tocaron a grupos como Xocaloma ou Augamar, agrupacións corais, mestres gaiteiros como José Marentes, formacións folclóricas como Xistra de Coruxo e mesmo intérpretes de música clásica. Ata a London Symphony Orchestra ten unha versión da Carolina, cada unha coa súa personalidade e co seu estilo. Saia de Carolina ten un lajar petado. Carallo pa Carolina ten unha saia de Lacoste. Pija, Carolina, pija. A saia da Carolina é unha mostra da sutileza, da finura que ten a literatura popular para tratar temas, digamos, escabrosos, para utilizar o dobre sentido e mesmo para facer para tratar este dobre sentido con moito humor. Que lindas pernas ten a Carolina, non son altas nin son bajas, non son gordas nin son finas. Que lindas pernas ten a Carolina, non son altas nin son bajas, non son gordas nin son finas. Bailaches, Carolina? Bailén, sí, señor. E logo con quen bailache? Bailén co meu amor. E onde está teu amor? Ui, non andará. O señor cura non baila? Pois que baile que fai parado. Bailaches, Carolina? Yo ya no bailé, Carolina, ya no llegué. Bailache Carolina, bailei no cuartel, dime con quen bailache, bailei co coronel. Se mueven. Las Carolinas ahora se mueven que da gusto verlas, bueno. Pero que non levante a saia, ou sí? Ah, sí, claro, pois se non me levanta a saia non quero. A Carolina é unha tola que todo fai ao revés. Vístese pola cabeza e desvístese polos pés. E por que cree que a Carolina é unha tola que fai todo do revés? Pois a verdade non o sei, pero eu penso que cando o dicen, por algo será. Cando a Carolina baila, o lagarto dálle o rabo. E iso que significará? Non teño nin idea, nunca o pensei. Pero o que está claro é que o lagarto está movendo o rabo e a Carolina está bailando. Saia da Carolina ten un lagarto pintado. E cando a Carolina baila, o lagarto que fai? Dá o rabo. E iso que significará? Ai, non faço idea, penso que estará contento. O lagarto ou Carolina? Ben, os dous. E como se move o lagarto? Ui, de moitas maneiras. Non é simplemente un adorno da falda. Saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando Carolina baila, o lagarto dálle o rabo. Na letra da canción fálanos dun lagarto que move o rabo cando baila unha moza, cando baila Carolina. A mí me parece que coñecendo os elementos simbólicos do mundo tradicional non hai grande dificultade para entender que se trata de que se excita o mozo ao ver bailar a moza. Neste caso o lagarto elexíase. como outros animais, por exemplo o lobo, por razóns parecidas, porque na cópula mostra moita paixón e, por lo tanto, esperábase que coa graxa de lagarto se conseguise despertar esa paixón na persoa amada. Hoxe, para nós non é tan evidente, pero para a xente do mundo rural era evidente do que falaba a canción. O galego ten sempre intrínseca tres, catro ou cinco intencións distintas, depende da entonación que ti deas, depende do momento en que te o digas. Entón, a saia da Carolina ten un lagarto pintado, cando a Carolina baila, un lagarto dálle ao rabo, xa estás metendo unha connotación en que o rapaz se dá de conta de que algo hai aí. E as letras son xustamente iso, para que cada quen interprete o que quere. Dentro desa interpretación sempre vai haber unha incógnita do que pode estar pensando a outra persoa. Que ritmo ten? De paso doble, sí ou non? Podes ir camiñando con el, bailaches, Carolina, vai a dúas partes. Señor, vale? A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto dálle ao rabo. Entonáchedes ben no sitio ahora, eh? Coa voz que vos toca no sitio que vos toca. Tamén se podía facer bailaches Carolina, uns e outros bailes, sí señor. Pregunta e resposta, tamén se pode facer así, vale? Que tamén queda moi bonito. Unha das claves do éxito da Carolina entre os nenos é precisamente ese ritmo de paso doble que a eles lles resulta fácil de coller. E claro, verse capaces de tocar unha peza así, tan novos, motívaos, de aí que digamos que esta canción ten moito valor pedagóxico. Outra proba do éxito didáctico da Carolina é que non só lles gusta a nenos galegos. Viaxamos ata a India, a rexión de Pubai Orissa, unha zona illada e pobre que quedou moi danada tralo paso dun ciclón. Para axudar, Neneta e un grupo de namorados da India decidiron fundar a ONG Xanga, e así naceu o Colexio María Soliña. Sí, oístes ben, Colexio María Soliña, na India, creado por galegos, sobre todo de Cangas, para que estes nenos puidesen aprender e ir á escola. E como agradecen. Imaxinade o que lles custou aprender isto. A Saia de Carolina sí que se canta porque a maioría da xente que colabora somos galegos, somos casi todos de Cangas e Vigo, e nos gusta moito compartir un pouco a nosa cultura. Eles teñen un acento, unha forma, un tipo de música parecidísimo ao noso. Aos nenos lles encanta cantar en galego porque saben que eso a nós nos gusta. Cada vez que van visitantes e nos cantan, sinten como que nos devolven un poquiño de todo o que lle estamos dando. É moi emocionante chegar á escola, tanto como chego eu cando chegan outras visitas, porque salen correndo todos os nenos das clases, te rodean, empezan a darte biquiños, biquiños, e eso énchete o corazón. Moita xente entra e non para de chorar. Fácil tanto para cantar como para tocar con calquer instrumento de vento, porque digamos que os intervalos, as notas están moi seguidiñas. É moi clara, é unha canción que ten dúas partes musicais ben definidas. Préstase moi ben ao arranxo precisamente pola súa natureza, pola súa natureza rítmica. É unha melodía moi cantarina, pero que ten unha rítmica moi definida. Chiqui, chiqui, ta, qui, ta, da, ti, ga, da, gu, da, gu, ba, ba. No piano non é excesivamente fácil repetir notas. É un instrumento no que unha nota quere ir á seguinte, quere ir á seguinte, as teclas queren que as cambies. Si tiras partido dese carácter festeiro que ten a peza, tendes a tocala rápido. Entón non te creas que técnicamente non ten a súa dificultade tocar a melodía esta a unha certa velocidade. Existiría realmente a Carolina? E se existiu, como sería esa muller? Pois, segundo di, unha muller moi baixa, máis ou menos como a min, así, máis ou menos, de xeito asiña. É guapa. É guapísima. E gustáballe bailar, a usted tamén? A mí me encanta. É unha rapaza que lle gusta a marcha. Enamoradiza. Pois Carolina non sei, así como eu. Sería unha moza alegre e galega. E estaría enamorada, Carolina? No, un amor de paso. Como sería Carolina? Pasa todo o día bailando, eso está claro. Pois sí, pasando ben. Pois dicíasenos que a Carolina era unha peixeira que actuaba no porto de Vigo, unha pesca, e que moi graciosa, de corpo gracioso, pois acaneaba o cu e que a saia facía figuras. Realmente é unha figura erótica. Alguén nos dixo que facía referencia á bella Otero, que a muller da que falaba era esta muller que tantos namoros acendeu no país. Cando a Carolina baila, o lagarto dálle o rabo. Bailache Carolina, bailei, sí señor. Dime con quen bailache, bailei co meu amor, co teu amor non bailache, bailei, sí señor. A Bela Otero, de nome oficial Carolina Otero, foi unha bailarina, actriz e muller de costumes libres galega que marchou para Francia a finais do século XIX e acabou sendo un dos personaxes da vida galante parisiense. Se a Carolina da canción é ela ou non, non está comprobado. Pero do que non cabe dúbida é de que a Carolina era unha muller fermosa e sedutora. E iso queda reflectido na letra de todas as versións coñecidas. En Galicia cantamos a saia da Carolina. En León ou en Zamora cántanlle o mandil da Carolina. Do outro lado do Miño, en Portugal, cantan a primeira parte da letra, pero despois cámbianlle a música. Entón, a Carolina veu de Portugal para Galicia ou foi de Galicia para Portugal? De onde é a Carolina? A saia da Carolina. Tem um lagarto pintado. Sim, Carolina, oi, oi. Sim, Carolina, oi, meu bem. A Carolina portuguesa mantén a esencia da galega, pero mestura con ese toque animoso do folclore portugués que tan ben lle senta. A alegría dos cavaquiños e das concertinas soa máis alá do Miño, chegan ata Outeiro, en Viana do Castelo. Os músicos gústalles, e xa os vedes, pásano ben e diso ten moita culpa o mestre, Augusto Canario, amante do folclore portugués, pero tamén do galego. A cantiga Saia da Carolina é uma cantiga com certeza que é aprendida de pessoas mais velhas do que eu ainda e, portanto, é seguramente uma cantiga muito antiga do repertório tradicional infantil português. As cantigas populares que estão ligadas à tradição, que estão ligadas ao folclore, cantavam-se muito para além do momento da festa, no momento do trabalho, nos momentos de descanso do trabalho. Portanto, são sempre momentos de lazer. Nas festas de família, as festas típicas tradicionais, matanças. Na escola, na minha escola, mais em casa. Tocamos e dançamos, bailamos, divertimos-nos sempre. A saia da Carolina tem um lagarto pintado. A saia da Carolina tem um lagarto pintado. Sim, Carolina, oh, e oh, ai. Sim, Carolina, oh, ai, meu bem. Sim, Carolina, oh, e oh, ai. Sim, Carolina, oh, ai, meu bem. Tem cuidado, Carolina, que o lagarto dá ao rabo. Tem cuidado, Carolina, que o lagarto dá ao rabo. Sim, Carolina, oh, e oh, ai. Sim, Carolina, oh, ai, meu bem. Sim, Carolina, oh, e oh, ai. Sim, Carolina, oh, ai, meu bem. A saia da Carolina não tem prega nem botão. A saia da Carolina não tem prega nem botão. Sim, Carolina, oh, e oh, ai. Sim, Carolina, oh, ai, meu bem. Sim, Carolina, oh, e oh, ai. Sim, Carolina, oh, ai, meu bem. Tem cuidado, Carolina, não te caia a saia ao chão. Tem cuidado. Imaginar um lagarto, que é um bicho divertido, um bicho curioso, fugidio, que se esconde rapidamente. Mas imaginar um lagarto pintado numa saia de uma rapariga que por acaso se chama Carolina, que é um nome também bonito e português também, acho que só por si é uma brincadeira, uma broma, como dizem na Galiza. A saia da Carolina tem uma barra encarnada. A saia da Carolina tem uma barra. A diferencia máis evidente entre a Carolina galega e a portuguesa é a música, que cambia por completo. Na letra hai algunhas estrofas parecidas e outras completamente distintas. O que si se mantén intacto nas dúas é a retranca E iso sí que nos vai por igual a galegos e portugueses. Tem cuidado, Carolina, não fica a saia rasgada. Levar as cantigas do Minho para o Douro, do Douro para o Alentejo, é muito fácil porque as pessoas deslocam-se ou deslocavam-se mais, especialmente nos trabalhos agrícolas. Do Minho para a Galiza é exatamente igual. A coisa mais normal que se escutasse aqui uma cantiga que se gostava e que se levava daqui para lá e vice-versa. O ideal é cantar as duas versões, juntá-las e partilhar a amizade das pessoas. A saia da Carolina tem um lagarto pintado. Sim, Carolina, oh, oh, ai. Sim, Carolina. Alá en todos os sitios aos que íamos a cantar, facíamos realmente cantar a xente, bailábamos con ela, cantábamos. E aí sempre había alguén de Fuxan pois que andaba con un, daquela con un magnetofón. A canción da Saia da Carolina non era como nós a cantamos, nós fixemos unha adaptación na cal mesturamos letras. Ten letras, por exemplo, da Montaña de Lugo, do Caurel, e ten letras do Llano. Recordo unha, especialmente na zona de Chantada, versións diferentes da Carolina, versións en canto á letra e en canto á música. Hai moitas outras versións por aí que efectivamente teñen outras letras. Nós recollimos esa en moitos sitios. Esa peza cantábase aquí, neste entorno, pois con carácter festivo. E para bailar, para propiciar a danza. Entón, participaban tocando a pandeira, tocando ferros, tocando a botella de anís, e participaba a xente de algún xeito, era un elemento de cohesión social. Nós o que fixemos foi, digamos que, remexer un pouco todo ese material que estaba así illado e facer un tema pois, un máis ou menos completo e redondo. En Moaña, no Centro de Catalogación de Instrumentos, o mestre gaiteiro Xavier Blanco vainos facer unha versión da Carolina cun instrumento que acentúa o lado máis humorístico da peza. Chámase choquén e reproduce o son dunha galiña choca. A Carolina é unha tola que todo fai ao revés. Vístese pola cabeza e díspese polos pés. Bailaches Carolina, bailei no cuartel. Dime con quen bailaches, bailei co coronel. Bailei co coronel, bailei co coronel. Bailaches Carolina, bailei no cuartel. Imos chegando ao final desta historia, a de unha canción que entrou nas nosas vidas para quedar, pero da que non sabemos de onde veu nin quen a compuxo. O que si sabemos é que non hai galego que non a cantara, dende as aldeas onde a coñecemos por primeira vez ata todos os lugares do mundo onde a Carolina chegou. Esta peza, pois, que lle pasou? Que chegamos ás cidades con ela, as cidades galegas afortunadamente teñen moito de rural e entonces gracias a eses valores do rural que aínda posúen as cidades, pois recoñécense nunha canción, identifícanse con ela. Botabas dúas ou tres cancións moi serias que analizaban problemas da cota empresarial, problemas que estaban candentes, e vías que a calor do público baixaba. Entón, metías a Carolina, fras, subía outra vez a pleno, entonces largabas outra era un xogo, era daquela. Date conta de que non a cantamos desde a polca, eh? Vamos. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando Carolina baila, o lagarto dálle o rabo. Bailaches Carolina, bailei, sí señor. Dime con quen bailaches, bailei co meu amor. Bailei co meu amor, bailei co meu amor. Bailaches Carolina, bailei, sí señor. A Carolina é unha tola que todo fai ao revés. Véstese pola cabeza e díspese polos pés. Bailaches Carolina, bailei no cuartel. Dime con quen bailaches, bailei co coronel. Bailei co coronel, bailei co coronel. Bailaches Carolina, bailei no cuartel.